O Comité de Povisa logró reunir este domingo centos de vigueses e viguesas nunha manifestación contra a mermada calidade asistencial do hospital privado e a precarización das condicións laborais da plantilla. Responsabilizan directamente os Sergas, que mantén un convenio co centro hospitalario sufragado con fondos públicos sen controlar en que se investen, e miran para outro lado no tocante aos dereitos do persoal. E o Sergas, responsable en todo esto, mira para outro lado. E o único que di que cumple pagándolle a Povisa. Non cumplen solo pagando a Povisa, non, señor. Hai que pedir explicaciones, hai que saber onde van a parar os cartos que lle cederá a Povisa. Teñen que revertir nos usuarios e nos traballadores. Os traballadores e traballadoras, que veñen realizando accións de protesto todas as semanas e incluso chegaron a se concentrar en diante do Parlamento, denuncian que a Xunta non acatou as instruccións da magistratura para investigar o que está a pasar, como parte dunha sentenza sobre horario laboral. Advirten, ademais, de que a dirección do hospital está a coaccionar a portavoz da CIGA e do Comité de Empresa se non retira unhas declaracións na prensa onde denuncia a situación de precarización e merma asistencial. Fronte isto, chaman a cidadanía de Vigo a acompañalos na loita e reafirman a súa vontade de continuar coas movilizacións, que comprenden tamén o anovamento do convenio colectivo. Non imos agachar a cabeza, imos decir basta, imos decir que non nos vamos a rendir, que vamos a defender o noso convenio, que vamos a defender os nosos dereitos, que vamos a defender unha calidad, unha asistencia de calidade e que isto vai a seguir adiante.